Xa está todo preparado para que Taboada inaugure hoxe o seu primeiro día das festas patronais que, como de costume, teñen o seu inicio coa celebración da Festa da Mocidade na Chousa de San Pedro, que atrae a centos de persoas dos arredores. O alcalde contanos como van a transcorrer estas xornadas. Hoxe comenzamos o que é as festas patronais de Taboada. O programa, como xa dixen en algún medio, é bastante diverso, con actividades, eu penso que para todas as idades, bastante concentrado nestes 4 días, aunque ao largo destes días anteriores xa se celebraron un montón de actividades, tanto deportivas como algunha cultural, como onte, que se fixo a presentación do libro de Sócrates Regueira. O programa en sí é un pouco continuista, salvo a novedade un pouco da que hai o luns, non? Hoxe empeza ahora pola tarde, xa a partir das 4:30 da tarde faise o que é a festa do neno, que se fai aquí na Alameda, con hinchables, talleres de globoflexia, un mago, despois remata con a festa de espuma. Despois xa a partir das 6 da tarde xa dá comenzo a festa da mocidade, na cal, como me parece que xa falaron os membros da asociación Xuvenil Madaleva sobre a festa, que estará na Chousa de San Pedro como outros anos, e despois rematará a noite coa orquesta madeira a verbena desta noite, non? Infinidade de actividades e orquestras que, ademais, nestas festas, teñen como aliciente a incorporación da tradicional Festa do Oso, que xa fai anos que non se facía. O luns, é o que dicíamos un pouco que a novedade, que hai un grupo de xente aquí que, en colaboración con o Concello e que a Comisión de Festas, tratan de recuperar o que era a antiga Festa do Oso, que se celebraba aquí en Taboada desde fai xa bastantes anos que non se celebra. As perspectivas da festa son bastante boas, porque falando ainda hoxe pola mañá cos da organización, a nos pedironos que puxéramos mesas e sillas, e contan aproximadamente con unhas 200 personas, non? Que, para volver a empezar de novo, sempre costa volver a empezar algo que se había feito e que non se fai, volverlo a empezar, é complicado, non? Ramiro aproveita a ocasión para que todo aquel que o desexe se pase por ali a deleitarse cos encantos da vila. Animar que, aproveitando estes días de festa en Taboada, que nos visiten, que nos acompañen na celebración das festas patronais da Virxen dos Milagros, e ao mesmo tempo animalos non só estes días, que toda a xente que aunque este de vacacións por aquí pola comarca, que nos visite tamén. Eu penso que non saldrán defraudada de todos os encantos que ten o Concello de Taboada, non?